prohíbese, por orde da alcaldía, que medren porque sí as rosas do xardín municipal. Dende agora as pombas teñen que pedir licencia para voar. Prohíbese ya a lúa andar ceiba de noite polo ceo. A lúa é unha tola que anda espida dando mal exemplo ás nenas castas e aos fillos de familia. Pagarán trabucos os poetas. Prohíbese soñar de 10 a 11. Prohíbese tamén derramar bágoas. Pódese chocar tan só cando hai sequía, para que non fiquen baldeiros os pantanos. Un só se pode emocionar os xoves e domingos, cando toca a banda do concello no quiosco. Están fora de lei as estrelas, a primavera, as flores e os paxaros. Das este bando en tal e cual para que se cumpra de orde do alcalde, firmado e rubricado.